Permitide que reitere de novo o saúdo aos membros da Asociación Luz e Vida que están hoxe por Santiago, de convivencia onte pola tarde xa, e hoxe para asistir á misa do peregrino e coñecer a cidade e facer festa, e aí darse a coñecer tamén a todos os que queiran visitalos no Polideportivo da Compañía de María no Colexio da Ensinanza. É unha asociación que se dirixe especialmente ás persoas con todo tipo de discapacidades, psíquica, física, etc. E as súas familias, ás veces nesas familias hai problemas de esperanza, enigmas e preocupacións polo futuro, do que vai ser deses fillos, desas persoas con tantas limitacións, que ás veces non encontran incluso na sociedade o apoio e a esperanza que necesitan. A asociación ven en axuda deles para compartir con outras familias, e son experiencias coñecidas de moitas familias tamén, como sabedes, pero aquí faise, ademais, desde a motivación de fe, desde a motivación de seguidores de Xesús, onde, como vedes no Evanxeo de hoxe, justamente quere poñernos na sensibilidade dos pequenos, na sensibilidade dos últimos, non na importancia que nos podemos dar porque sabemos moito, porque podemos moito, ou porque temos moito, ou porque campamos moito. Xesús diríxese a aqueles que saben de religión, os fariseos e os letrados, e pon en evidencia as súas contradicións internas. Todos nós temos esas contradicións, todos. Non me refiro únicamente aos eclesiásticos. Todos somos incoherentes. Xa nos gustaría a todos ser realmente fiéis ao Evanxeo. Pero esas incoherencias que nos as vemos e as recoñecemos, pedimos perdón, loitamos e facemos o esforzo de ir superándoas. Pero hai outras incoherencias, outras contradicións íntimas nas nosas vidas que se cadra somos cegos para velas. E que se alguén ademais nos pon o dedo na ferida, dicindo, mira que ti és así, revolvémonos como lastimados. A quen está aí ferindo, tocando onde somos especialmente sensibles. Pois isto é o que Xesús nos pide, especialmente a todos os que temos algunha influencia sobre os demais. Que influencia? Bueno, pois os pais, os educadores, os catequistas, os cregos, os eclesiásticos en xeral. Mirade que teñen que ver en vos tamén o que predicades. Teñen que ver en vos o que anunciades e pregoades como seguidores de Xesús. E daquela podémonos, facendo un pequeno esforzo, justamente ca ferida, co dedo aí na chaga, podemos ir mirando que se cadra, podemos falar de intolerancia dos demais, podemos falar de tolerancia e sermos enormemente impositivos, tiránicos. Podemos falar de comprensión para os demais, hai que ser comprensivos cos fillos, cos pecadores, dicimos, non? E nós non escoitamos a ninguén. Podemos facer un análise realmente pormenorizado de como, justamente porque somos piadosos, porque somos persoas religiosas, porque rezamos todos os días, podemos ser fríos e duros de corazón cos nosos irmáns. Parece unha contradición e non o é. A contradición é, pero dicir, vaya, en que lío me metín agora. É unha contradición íntima que non vemos, realmente é contradictorio co que queremos vivir e co que queremos ser e facer. Por lo tanto, hoxe miramos para os pequenos, para os humildes, e pedimos ao Señor que nos axude a ver a vida como eles a ven, sen darse importancia. Ainda que sexamos moi listos, se somos listos, nin siquiera é mérito noso. Tamén é a graza do Señor. Amén.
Perdón, olvidábame así dar un aviso que vou dar a toda a audiencia, tamén a vos. Vedes que estamos renovando constantemente a participación e a animación do canto con grupos parroquiais, grupos que non sexan moi numerosos. Por favor, aqueles que poidan e que queiran axudarnos a participar noblemente, dignamente na Eucaristía, que se poñen en contacto comigo, neses teléfonos, en esas correo electrónico que ha de estar aparecendo en pantalla ou próximo a aparecer en pantalla. Graciñas a todos.